toda marcha llevaban este Super López, ¿no? Pero un poquillo raros sí que son, porque estos Super López no nos sirvieron de moita ayuda. Eu creo que los que sí van a resolver todo este misterio de la primavera son los instrumentos y los fenómenos meteorológicos. Imos ver lo que tienen que decir. Si a primavera non puidera chegar e si sempre fora inverno, nós somos responsables de que as estacións sigan o ciclo da natureza. O medio ambiente é cousa de todos, non importa a túa idade, compartimos planeta. Nesta obra de teatro do alumnado de terceiro B, o vento do nordés é o secuestrador da primavera. Ao final, todo sae ben, que é o que máis nos gusta, que comence un traxe novo para nordés. ¡Socorro! ¡Axuda! Primavera, que faz aí? Estou encerrada, non o ves? Axúdame a sair. E como vou facelo? Só sou un termómetro e non sei abrir portas. Entón pide axuda. Xa sei, vou buscar o anemómetro. El saberá como facer. Mi madriña, que frío fai. Sí, non sei por que tarda tanto a primavera. Non aguanto máis tendas aseadas. Que tal, chicas? Tedes frío? Comigo aquí imposible. Eu son un tipo moi caloroso e electrizante. Non sexas pesado, Rayo. Sempre estás ca mesma historia. Nós preferimos os rayos do sol. Bueno, ala vos. Sodes unhas repugnantes. Marcho que teño que marchar. ¡Mirade! Esa non é primavera. É certo, imos a preguntarle que fai aí. Primavera, que fas encerrada? Sai dunha vez, tes que encher de luz a vida. Non podo, xa pedin axuda ao termómetro. O vento do norte se encerroume. É que siga sendo inverno, vai por aí coas nubes tapando o sol e soprando o seu aire frío. Por ali ven. Que queredes vos? Deixade de falar coa primavera. Fora aquí, insectos! Bueno, a ver se hoxe podo quentar. Esta primavera está se retrasando un montón. Non sei cando chegará. Vou me quedar por aquí, a ver se a vexo pasar. Outra vez vos, que pesadas. Marcha, sol, marcha. Non faz falta ninguna. A primavera non chegou. Non tens outra cousa que facer? Vai quentar o teu amigo termómetro. Estoume quedando sen forzas, tanto chover, tanta borrasca, e que teño que chover con tanta intensidade. Pois a mí xa me apetece abrir o bote das cores. Que ganas de ver un raio xa. Falaste de preciosa, aquí metes. Ai, que non falo de ti, falo dun raio de sol. Ese é o que preciso para descompoñer a luz en cores. Vale, desagradecida, vai buscar ese tipo tan especial, eu paso de ti. Isto é o caos! Isto é terrible! Isto é fatal! Non hai flores que polinizar. Non hai flores que lamber. Non hai flores. Buah, pobre mundo sen flores. Hola, abelliñas. Xa estou farta de estar aquí. Axudarme. Quen es ti?
e a primavera está presa. Por iso non hai flores. He de buscar axuda. O termómetro marchou, fai unha che, non sei nada del. Vale, iremos buscalo. Pero, como é? Eu o coñezo, é variable como o tempo. Anda sempre co seu amigo o anemómetro. Aquí estou, señora Primavera. Veño dicirlle que temos que chamar inverno. El saberá que facer, pero xa sabe a chuvia como localizalo. Pois chamemos a chuvia. ¡Chuvia! ¡Chuvia! Que pasa? Que escándalo? Podo saber por que chamades por min? Temos que pedirlle axuda ao inverno. Só el pode parar a Nordés que ten no cárcere a Primavera. Oh, agora entendo todo. De acordo, non hai problema. Unha chamadiña e listo. Hola, Arco. Estás preto do inverno? Dille que veña. Isto é moi grave. Agora mesmo te envío a miña ubicación. Axiña. Aquí estamos veloces como un rayo. ¡Ajaja! Ao final precisas da miña axuda, pequena. Ai, que tipo máis plasta. Veña, vale, espera, o mellor faz algo útil. Que é o que sucede? Que pasa? Xa estou farto de traballar. Preciso vacacións. Inverno, escoita, por favor, a primavera. É importante. Estou aquí presa, porque o Nordés non quere que remate o teu traballo. Como? Será cara dura? Xa sei o que facer. Araña, que faz? Estás ocupada? Pois deixa de tomar o té coa súa niña se vide polo aire. De acordo, poñerei patas á obra. Creo que o meu plan vai funcionar. Non te preocupes, xa queda pouco. Termómetro e anemómetro quedan aquí vixiando. Chao, pescao. É Nordés, é Nordés. Sí, xa ven. Ei, que facedes vos aquí? Largo instrumentos de pacotilla. Eso, fora aburridos. Querido Nordés, xa metes atas folerpas. Deixa de fastidiar, ten que vir a primavera xa. Non, se ven a primavera, que vou facer? As miñas amigas, as nubes e máis eu desapareceremos. Nada diso, a araña fixo algo para ti. Aquí está maravilloso, o magnífico traxe de brisa mariña. Feito 8 patas, con fío de tecedora, non pica, non encolle, non se enruga. De acordo, soltarei a primavera. Pero, un momento, e as miñas amigas as nubes que van facer? Pois poden facer con ese rayo tan guapo unha treboada. Sí, molan os rayos, estranos, mola treboada. Vale, pero non me quero vestida gris, eu xorei azul sempre. Treboada! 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 Vaya, vaya, montades unha festa e non me invitades? Non, outra vez estas dúas. Non te preocupes, sola, agora faz moita falta porque xa chegou. ¡Ah!